Ola a todas e a todos, benvidas e benvidos a esta videopresentación da Guía de Recursos por unha Educación non sexista medrando en igualdade. Eu sou Martín, formo parte de Rexenerando Sociedade Cooperativa Galega, que somos o equipo que desenvolvimos esta guía, este recurso, no marco do programa do mesmo nome, Medrando en Igualdade, impulsado pola AMPA EUME do CEIP Couceiro Freijomil en Pontedeume e financiado pola Xunta de Galicia. Como xa saberedes, pois a situación que estamos a vivir pola COVID non nos permitía pois facer unha presentación, un acto aberto á participación de familias e profesorado como nos tería gustado, pero non queríamos perder a oportunidade pois de trasladarvos de viva voz pois que ides atopar dentro desta guía de recursos para unha educación non sexista que preparamos. O primeiro que atoparedes dentro desta guía é un convite a enfocar a mirada de outra maneira, a colocar as gafas de xénero á hora de seleccionar os recursos educativos que empregaremos pois tanto na educación nas aulas como na educación na casa con pequenas e pequenos. É importante que teñamos claro e vayamos gañando consciencia en que todos os elementos que rodean os nosos nenos e nenas son recursos educativos, polo que é preciso que atendamos a que tipo de valores e modelos están a trasladar. Por defecto, os modelos e valores que trasladarán serán os da sociedade na que vivimos, que é unha sociedade, como sabemos, desigual, atravesada polas máis diversas desigualdades, pero especialmente a que aquí nos ocupa principalmente é a desigualdade de xénero. Entón, é preciso que poñamos consciencia aquí para entender que os contos, que as series de debuxos animados e as películas, que os xogos ou mesmo o espazo de patio son oportunidades educativas para transformar este modelo, para transformar esta situación de desigualdade existente na nosa sociedade. O que buscamos con este produto é que, con esta guía, é que tanto familias como profesorado, que moitos e moitas xa o tedes máis que interiorizado, pois avancedes no traballo de incorporar esta mirada á vosa práctica educativa, sexa ben como mestres ou mestras ou ben como pais e nais. A outra cousa que nos gustaría abordar, que nos gustaría solucionar con esta guía sería resolver algunhas dúbidas acerca de, pois que é un patio coeducativo, de que falamos cando falamos de coeducación, que é un conto coeducativo, non? Pero tamén, e fundamentalmente, creo que quedaríamos máis que contentas se, ademais de resolver dúbidas, unha vez consultado este recurso, esta guía, o que fixemos foi xerar máis preguntas. Porque, ao final, facer coeducación é estar facéndonos preguntas constantemente. É o acto constante de interrogarnos acerca dos valores e dos modelos que están a presentar os recursos cos que traballamos. Con isto tamén estamos exemplificando que debemos ter unha mirada crítica ante a realidade que nos rodea, non? Ante a sociedade e os seus produtos culturais. Co que, sendo críticas ante estes produtos, tamén estamos educando os pequenos e pequenas que temos ao noso redor. En todo caso, antes de pasar a contarvos un pouquiño como é a estructura desta guía, o que me gustaría sería facer fincapé en que esta é unha responsabilidade compartida. Como decía, este é un produto dirixido pois a familias e a profesorado, porque debemos de abandonar esta idea de que é a escola o espazo no que se dan estas aprendizaxes, xa que a socialización é un proceso que se dá en todos os ámbitos da vida. No momento no que pequenas e pequenos entran nun aula, xa cargan con eles unha mochila cargada de roles, de estereotipos, de valores, de percepcións, de modelos relacionais, pois que foron interiorizando e aprendendo, pois xogando con outros nenos e nenas no ámbito familiar ou influídos polos medios de comunicación, a publicidade, os xogos que teñen na casa, etc. Polo que é importante que entre todas avancemos neste traballo de transformación social e de unha aposta pola xustiza social, neste caso unha aposta pola igualdade, e non deleguemos a nosa responsabilidade, non? E vou entón a desgranar brevemente o que ides atopar dentro desta guía de recursos. Esta guía de recursos, ademais dunha pequena introducción, despois se divide en varios bloques temáticos, varios apartados. No primeiro apartado vos presentamos a importancia de mirar cun ollar educativo aos contos. No segundo apartado nos centramos nas series de debuxos animados.
No terceiro prestamos atención aos xogos, facendo pois como un apunte especial para os videoxogos, e no cuarto falamos dos patios, do espazo de recreo e da necesidade de transformar e de repensar eses espazos en espazos coeducativos dunha maneira consciente e activa. Entón, o primeiro dos apartados, como vos decía, os contos omnipresentes, non? Na educación de nenos e nenas, omnipresentes, como vedes ao meu redor, pois nas nosas vidas, son potentes ferramentas de transmisión de valores. Pero como podemos aprender a detectar eses nesgos sexistas e elementos discriminatorios que aparecen nos contos? Co capítulo aparte dos contos tradicionais, non? De como podemos seguir utilizando os contos tradicionais, pero transformándoos no contexto do 2020, non? Esas historias pois que están atravesadas moitas veces de unha maneira moi evidente por estereotipos de xénero e violencias que non queremos que se reproduzan, non queremos que persistan, non? Entón, por recoller unha cita da autora feminista Roberta Trites no seu libro, no seu estudo Waking Sleeping Beauty, que ven a ser pois Despertando a Bella Durmiente, Roberta Trites nos fala de que un conto será feminista se a personaxe principal está empoderada. Quere decir, se a personaxe non atopará obstáculos no desenvolvemento da historia en función do seu xénero, non? Esta que é unha máxima despois se pode concretar en cuestións como máis pequeniñas as que lles podemos prestar atención. Por exemplo, ante os contos, pois estudiar e analizar o seu argumento, o tipo de personaxes que aparecen, o tipo de temáticas que nos presenta este conto, os espazos nos que se relacionan ou aparecen estas personaxes, a ideoloxía que está debaixo do relato, non? Moitas veces hai contos que nos contan unha cousa, pero o relato, a ideoloxía que hai por debaixo, moitas veces é contradictoria, non? A linguaxe que se emprega, é unha linguaxe inclusiva ou non? Entón, en base a dar resposta a estas preguntas, seleccionamos pois 6 contos que nos pareceron axeitados para a etapa de educación infantil e 6 contos que nos pareceron axeitados para a etapa de educación primaria. Veredes que son recursos moi diversos, no que se presentan outros modelos de masculinidade e feminidade, se trata de rachar cos estereotipos de xénero e ao mesmo tempo se introducen outras realidades como a diversidade afectivo-sexual, a interculturalidade ou a diversidade funcional, que nos parecen esenciais en calquera práctica coeducativa. No seguinte apartado, centrado nos debuxos animados, arrancamos simplemente pois recollendo os resultados dunha investigación realizada na Universidade de Granada que analizou 163 series de debuxos animados e máis de 600 personaxes diferentes para concluir que as mulleres e as nenas están absolutamente infrarrepresentadas nestes produtos e que ademais a súa representación segue a estar atravesada por unha serie de valores que consideramos que xa non son os que deberían ser, non? Como, por exemplo, os valores de superficialidade, de sumisión ao home, de celos, non? De este tipo de cousas moi estereotípicas que debemos desterrar. Por outro lado, normalmente non son protagonistas, normalmente están relegadas á personaxe masculina, non? Entón, todo o que acabábamos de comentar, a atención ao argumento, ás personaxes, ás temáticas, aos espazos, etc., para os contos infantís, pois ten a súa aplicación nos debuxos animados. Únicamente os debuxos animados e todos os produtos audiovisuais, polos seus propios códigos, moitas veces estas mensaxes son moito máis sutís, polo que debemos afinar especialmente esa mirada para detectar a reproducción, non? Detectar estas desigualdades e estar atentas a estes estereotipos de xénero. Por recoller o test de Bechdel, que é unha ferramenta xa clásica para o análise inicial de algún produto cultural audiovisual, Alison Bechdel, unha autora de cómic, se facía 3 preguntas, non? Para simplemente considerar se unha película, por exemplo, merecería a pena ser vista. Se en esa película aparecen 2 mulleres, se esa película esas 2 mulleres falan entre sí en algún momento da trama e se falan de algunha cousa que non sexan homes. Podedes atopar en internet múltiples referencias a este test e veredes como a maior parte das películas e das series que vemos habitualmente non cumplen nin siquiera con estes 3 requisitos básicos.
Bueno, pois na guía presentamos unha adaptación deste test de Bechdel a series de dibuixos animados infantís, ademais pois de varias propostas, de 5 propostas diferentes, pois adaptadas a diferentes idades que nos pareceron moi interesantes. No seguinte apartado, pois nos centramos nos xogos. Creo que sobre o xogo xa temos como sociedade un pouquiño máis de consciencia acerca do seu coidado dende un punto de vista de xénero. Únicamente temos que atender pois as críticas que xurden todos os anos aos catálogos publicitarios pois das superficies comerciais agora, por exemplo, que ven o Nadal, non? De como moitas veces siguen estereotipando en función do xénero certos produtos, non? Pero vamos, o que buscábamos na guía era achegarvos unha serie de preguntas para continuar con este traballo, de cuestionar se os xogos, os xoguetes, os videoxogos cos que estamos xogando en familia, por exemplo, os que lle estamos regalando a nenos e nenas ou que estamos empregando nas aulas, pois son axeitados para trasladar estes valores. Únicamente fixemos un apunte dentro da guía, xa veredes, acerca dos videoxogos, poñendo atención acerca sobre o sexismo implícito e explícito que aparecen moitos deles, non? Xa en produtos un pouco máis adultos, probablemente na preadolescencia ou adolescencia, é importante que prestemos atención porque moitas veces, como todos os produtos culturais, están atravesados por un sexismo implícito, por unha cultura da dominación, pero moitas veces hai un sexismo explícito que se traduce en pois cosificación dos corpos das mulleres, violencia cara aos corpos das mulleres, ás que lle temos que prestar pois especial atención. E por último, non queríamos perder a oportunidade de achegarvos un pouquiño a realidade dos patios coeducativos. O patio, que é ese espacio que moitas veces dende a práctica educativa pois non se tivo en conta ou quedou un pouco relegado, agora mesmo debe ser considerado pois casi un terceiro mestre, non? Debe de ser considerado un espazo privilexiado, ademais, para a aprendizaxe, porque é un espazo no que se dá pois o xogo libre, o xogo non estructurado, o xogo simbólico, no que nenos e nenas aprenden xogando, que é unha das pois é unha das maiores sortes que temos, non? Que o xogo é unha ferramenta fundamental para a aprendizaxe e para a interiorización de valores, entón tamén temos que coidar o que pasa neses espazos. Para pensar, por exemplo, se o patio do noso centro educativo é un patio inclusivo, debemos atender a 3 cuestións, son cuestións que vos explicamos na guía, non? Pois a súa dimensión física, a como é este patio, en que como é a súa estrutura física, a dimensión funcional de que o que fan nenos e nenas no patio, analizando con esta perspectiva de xénero, e a dimensión relacional, con quen o fan, que tipo de grupos son os que se forman no patio, atendendo non a se existe unha segregación dos xogos en función do xénero dos nenos e das nenas. A partir de aí, pois, o que a nosa proposta é a de traballar colectivamente para construir, deseñar e construir un patio que sexa inclusivo, un patio que sexa activo, un patio que este atravesado por elementos naturais que moitas veces tamén se marxinan absolutamente na configuración dese tipo de espazos, e os facemos chegar pois algunhas boas prácticas, algúns referentes que para nós son moi interesantes a hora de imaginar un proceso pois para o noso patio educativo, non? Un proceso de patio inclusivo. Con isto, con esta breve presentación, pois remato, sen querer pois desvelar todo o contido da guía que ides a ter accesible en liña pois no blog da AMPA, en ampacouceiro.blogspot.com, e convidándovos tamén a que se tedes calquera dúbida ou hai algún recurso que, por exemplo, non compartamos na guía, pero que vos pareza moi interesante e queredes compartilo con nós ou co resto da AMPA, pois que nos escribades a info@rexenerando.com. Sen máis, animarvos a revisar este recurso. Moitas grazas e ata logo.